victoria histórica. Un 6 a mayor que conseguido o conxunto departamental ao longo de toda a súa historia na segunda división. A goleada da temporada en un día pletórico, como dicimos, o seu dianteiro centro, que provocou xa o primeiro tanto cun penalti nada máis comezar o partido, os 8 minutos. Ademais, supuxo a primeira expulsión do choque, a de Acasiete, xogador do Almería. O Almería, ao descanso, quedaríase con outro home menos, é dicir, con 9 xogadores, por expulsión de Galca e Molaverde seguido, pero antes, o 0-2, Mario Bermejo novamente, minuto 12. Hai que dicir tamén que a defensa do Almería deu moitas facilidades, as cousas como son. Irano vendo gol tras gol. De contado esa expulsión a que nos referíamos, de Galca, que deixaba con só 9 efectivos o conxunto local, inda que se compensaría de alguna maneira coa de Bosalo nada máis principal a segunda metade, unha segunda parte que non comezou ben porque marcou rápido o equipo andaluz. Gol de Xameli, o xogador que no seu día militara nas ringleiras do Real Zaragoza. Sin embargo, reaccionaría o campeón, realmente, o Racing de Ferrol, e nas contras fusilou unha e outra vez a porta local. O 1-3, obra de Mario Bermejo, era o seu terceiro gol no minuto 7 da segunda metade. Accedemos xa á imaxe do 1-4, neste caso, Carlos. Unha precisa combinación entre Curro Vacas, Mario Bermejo e Carlos. Este baixe do porteiro e case sen ángulo anota o seu primeiro gol. Marcaría 2 Carlos no posiblemente seu mellor partido no que vai de temporada. Inda quedaba por ver un máis de Mario Bermejo. Este que é 1-5, 17 tantos leva Bermejo e máximo goleador nun partido desta temporada. A última referencia hai que situala na última xornada da pasada, cando Pachón facía 4 goles pro Xetafe, 4 goles que lle daban o ascenso ao conxunto madrileño. E malia a victoria, ese gol de Carlos puxo punto final, 1-6. Imos escoitar a Xoán Veiga, que quedaba satisfeito a medias, máis que nada pensando en como lle quedaría a cara o equipo rival.